Vamos ler algo de narrativa, non? Pois sí, De de novela. Carlos Vila VI, O pasaxeiro 19, que ven sendo a primeira parte dunha triloxía que se chama As crónicas do viaxante. Pero saíron xa as tres ou Non, de non, momento de ainda momento é somos, a solo temos a primeira, é a primeira. primeira. A primeira e é, bueno, o pasaxeiro 19, non sabemos quen é, pero o protagonista chamase Miguel e esperta nun tren, que é o tren do norte, que é un tren que pretende ser, pois, o tren, digamos, o máis moderno. Transcorre... Miguel, cando esperta, non se lembra de nada. Non se lembra nin do seu nome, non sabe nin que é Miguel. Pero atópase na habitación, porque este, bueno, no compartimento, realmente, este é un tren, un cadáver dunha moza. Non lembra nada, e entón o seu primeiro impulso é fuxir, pero despois di, eu teño que averiguar que é o que pasou, non lembro nada, non sei ni como me chamo. Pero el sabía que viaxaba nun tren. Non se lembraba de nada, de non nada. Se sabía nin como se chamaba. Entón, di, aquí algo raro pasa. Despois resulta que volve a entrar outra vez no compartimento e ve a moza, pero despois ve a viva. Aquí pasan cousas raras. Uf. Entón, el día aquí, alguén me está enganando e eu teño que averiguar que o que ocorre neste tren. Non se lembra de nada, mira un xornal e ve que é do 1984, que este tren, que lle chaman o tren do norte, fai unha viaxe entre Bilbao e Ferrol. E costa daquela 20.000 pesetas a... Xa o billete, xa non xa era estaba un bon mal, capital, eh? Era un bon capital. O tren é un tren de época, porque veo que unha máquina... Bueno, porque restauran un tren dos anos 20, pero convírtenlo nun tren moderno, moderno. Pero, bueno, restauran a... Entón, temos os vagóns, misterio, todo. Temos asesinatos, temos... Eu creo que hai algo igual sobrenatural tamén, tamén me parece. Algo así. Ah, pois pues é un remis, unha mezcolanza... moi apetecible. No, bueno, non? E ademais o autor Carlos Vila VI, que da Coruña, bueno, foi guionista incluso de varias series coñecidas e famosas de televisión, xa leva varios libros. Eu creo, a min teme moi boa pinta. Eu empecé a ler un pouco, non rematei, pero teme boa pinta. Pois vámolo ler. E vamos a decirlle que a todos a rapaces, porque para sí, para xuvenil, sí. Xuvenil e para os maiores, así que non podemos perdernos o pasaxeiro número 19. Ademais, se é unha triloxía, sí. Xa verás como acabar este, xa estamos deseando que veñan o segundo, os outros. Claro. Pois non o perdan. E recorden que son as crónicas do viaxante.